Os xogadores do Deportivo B saíron ao campo co número 9 na camiseta. Era unha mensaxe de ánimo para Alex Pérez, lesionado de gravidade. A él tamén lle adicou Remeseiro o 1-0 dun partido con polémica arbitral. Ese primeiro gol chegou tralo penalti que lle sinalaron a Iago por man na área tralo centro de Cardoso. O Pontevedra protestou moito esta decisión. Entendían que a man de Iago estaba pegada ao corpo cando o balón peta nel. O certo é que Remeseiro disparou dende os 11 metros e marcou no minuto 32 de partido. Ata entón o xogo fora fluido, pero sen apenas ocasións. O Pontevedra mellorou tralo descanso e gañou a posesión, pero os espazos que deixou atrás foron un agasallo para o Fabril. E unha serie de accións en 5 minutos botaron definitivamente do partido os granates. Pediron penalti por man dun defensa local na área no minuto 67. Dous despois reclamarían fora de xogo na acción do 2-0. Neste contragolpe que inicia Adrián co seu pase a Remeseiro. Lemos acompaña a carreira do dianteiro e acaba marcando o segundo gol do Deportivo B para facelo 2-0 definitivo. As opcións do Pontevedra aínda se veron máis limitadas tras a expulsión de Lede con cartón vermello directo por esta entrada a Cañi no minuto 71. Unha acción que provocou varios enfrontamentos entre os xogadores de ambos os dous equipos. De aí ao final, o equipo local tivo opcións ante a porta rival. Hai un penalti que pita, que creo que non é, hai outro que creo que non pita, e logo máis algo do fora de xogo. Pero bueno, non... máis que decidir o resultado, creo que marca o devenir do que pasou despois. La jugada del penalti no lo sé. Pita manos, yo no puedo decir si es una mano clara, no es, no lo sé. La del fuera de juego, que ellos reclaman, sí que te puedo decir, creo que no es fuera de juego, todo lo contrario. Creo que claramente un jugador a más cerca de nuestro banquillo creo que habilita el nuestro, ¿no? Malia a derrota, o Pontevedra queda a 3 puntos do líder. O líder 62 puntos, un máis que o Somozas, 3 máis que o Pontevedra, que é terceiro, o terceiro a cuarto con 56 e vendo esa clasificación, saberán vostedes de que estábamos a falar. Moitísima emoción vai haber para eses postos, as Pontes, Ordes e Choco aspiran lexítimamente a entrar aí. Por abaixo temos en descenso o Betanzos, o Cultural Áreas, o Grixoa e o Dorneda.